Gran partido do Chantada Atlético esta xornada co Paradela. Os chantadinos cambiaron a cara e xogaron a un gran nivel para golear ao Paradela no Sangoñedo por 3-0. Os de José Ángel pasáronlle por riba ao rival e, ademais dos goles de Eric e Bruno por partida dobre, puideron marcar algún máis xa que dispuxeron de ocasións para elo. Estamos demostrando que o bo traballo dá bo resultado. Os primeiros 20 minutos foi bastante igualado, pero a partir de aí fixémonos dueños do partido, fixemos moi boas combinacións, e faltando 2 minutos para o descanso, pois demos marcado o primeiro gol. Na segunda metade, pois, outro tanto do mesmo, fomos dominando cada vez máis, e dai do resultado final de 3-0. Os xogadores do Atlético están decididos a cambiar o rumbo do equipo que levaba bastantes xornadas á deriva. Estaban se fundindo no fondo da táboa e precisaban reaccionar antes de que fose tarde para salvar a categoría. As derrotas tiñan tocado anímicamente o equipo, situación que están cambiando e ao que axudan os resultados positivos. Agora ocupan a 12ª praza tan só un punto da 10ª, polo que se seguen a sumar meteránse na zona media onde se vive máis tranquilo. E se últimamente falábamos entre nós que isto tiña que cambiar, e claro, empezar pois gañando, cousas positivas, ir sumando, pois dache outra moral, e salimos cos partidos con outra actitud, e hasta ahora pois estamos dando o resultado. O vindeiro partido xoga na casa do colista, o Calasancio. Estes partidos sempre son difíciles pola necesidade do rival de sumar, pero o Atlético non pode fallar cos equipos de abaixo. Nós queremos quedar aí a cadar o máximo posto posible hacia arriba. Estamos traballando ben, temos que seguir así, intentando facer bo fútbol, a ver se damos recuperado algunha xente que temos lesionada e aspirar hacia arriba. Partido complicado porque é duns que están abaixo e todos imos fora e temos que gañar ese partido como sea. E eses partidos contra os de abaixo, pois tímolos que sacar para diante, tímolos que gañar. Pois os afeccionados do Atlético teñen unha cita que non poden fallar nestes momentos nos que o equipo precisa o seu calor para seguir remontando postos. O partido terá lugar no campo do Calasancio o domingo ás 4:15.